Boas noites. Antes de darlle información do tempo, vamos a facilitar o estado dos portos nas estadas comarcais da provincia de Lugo, donde pechados non se encontra ningún, con cadeas o Pollo, Portelo, Acebo e Cerredo. Ao longo do día de hoxe, os ceos estiveron un pouco nubosos, a nubosidade ha sido moi alta, e dentro das temperaturas máximas hai que suliñar as máis altas a de Ourense e Vigo con 12 graus, e dentro das mínimas a máis baixa a de Lugo con 5 graus baixo cero. Durante a noite houve xeadas moi importantes e agora con fotografía do satélite Meteosat estamos vendo unha banda nubosa que o frente que onte lle falábamos del que está avanzando hacia nós con moita lentitud, pero que vai nos producir nas próximas horas nubosidade moi abundante. Nas mapas das isobaras vemos como dato curioso que a borrasca que se encontra situada encima de Italia está nos mandando ventos moi fríos do nordeste. Como dato curioso, decirlles que a pasada noite en Europa houve temperaturas baixo cero de 10 a 16. Aquí vemos o frente, que está como fotografía do satélite Meteosat acercándose a nós, xa digo, con moita lentitud. O pronóstico para mañán é de ceos moi nubosos, con ventos floxos do sur, precipitacións lixeiras. Durante o día as temperaturas serán un pouco máis altas, posibilidade esta noite todavía de que na zona do interior de Lugo e Ourense haxa xiadas. Pronóstico nada máis, no mar vai haber ventos do sur, a visibilidade será regular, os ventos serán de forza 3 a 4 e pola mañán poden chegar de 3 a 5, as olas de 2-3 metros, a temperatura do mar 12 graus. En esta zona de aquí, no oeste da costa portuguesa, verán ustedes un circuliño. Eso é un frente pesqueiro que está detectado nesa zona. En ese lugar a temperatura do mar ten 12 graus. Isto é todo por hoxe, nada máis. Ata mañá.